Imos falarvos do Brañas, un instituto galego. Somos novos estudantes, xa lle temos moito apego. Sodes vos moi mentireiros, tedes cero de estudantes. Moito faltades a clase, sodes todos uns tunantes. Toca falar do recreo, momento moi desexado. Ás 11 toca o timbre, saímos escopetados. No recreo chapades, mentres nos imos ligar. Non sodes moi divertidos, facemos a chantar. Os profes son moi estrictos, poñen exames doados. Temos que aprender moito, ademais de estar calados. Non faledes dos profes, os profes son moi pesados. A pelota lle facedes o queredes aprobados. Temos ligas deportivas e tamén xogos de mesa. Ademais temos teatro con disfraces de princesa. Sodes pesados cos xogos e tamén coas princesas.